Esteban Lamas Estudio participa neste maravilloso evento porque nos fai moita ilusión transmitir, mostrar o traballo que levamos desenrolando dende os últimos 25 anos creando fogares completamente personalizados. Nas nosas instalacións en Vilar do Colo, os días pásanse primeiro deseñando interiores e despois fabricando mobiliario a medida. Con isto conseguimos crear solucións que satisfagan aos clientes nos seus desexos e tamén nas súas necesidades de mobiliario. Consideramos Creafogar un evento moi relevante porque é un escaparate que pon en valor tanto a carpintería como o interiorismo galegos. Estou seguro de que somos moitas as empresas profesionais que estamos desexando levar todo este desenvolvemento ao marco do proxecto particular de cada fogar. Gustaríame darlle as gracias a Bea e a Almudena polo seu esforzo realizando todo este evento que realmente eu considero que vai ser un referente para todo o sector do interiorismo e a carpintería galegas. A intervención que vimos ter en Creafogar vai ser unha serie de pezas de mobiliario e un panel decorativo deseñado por unha das nosas colaboradoras máis cercanas, Ana Rivas. Vai ser unha proposta que vai combinar materiais bastante modernos como o micromorteiro con partícula reciclada coa madeira máis habitual de toda a vida, non? Entón vamos a facer unha sinerxia en estes dous elementos para crear espazos que den confort e calidade de vida para os nosos clientes.